Levan 2 semanas collendo ourizos para a festa deste sábado en San Cibrao. Hoxe fanno no Cantiño, en Burela. Normalmente o ourizo está así, todo xuntiño. É como ten que estar para que o haxa. Cando queda solo, emigra, quedan poucos. E para collémolos así. E entonces os pequenos deixámolos para que se reproduzan, que senón quedamos sin ningún. Durante a campaña que comezou en xaneiro, o Plan Conxunto das Confrarías de Lugo permítelle escoller 50 kilos por mariscadora e día. Suelen estar aquí por debaixo das pedras. Temos que meter a mao, está ali debaixo. Velos, entonces pillámolos así. Cando chegan ao tope de captura, enchen media dúcia de sacos. A marea é a que decide. Canto máis hai que meterse, pois claro, son máis difíciles de coller. E se está o mar malo, pois claro, muchísimo máis. Cando hai, a ver, sobre todo cando as mareas non son moi grandes, pois son cando, claro, máis difíciles de coller, claro, porque hai que meterse ao mar. Se é unha marea grande, pois quedan en seco e é máis fácil de ver e máis fáciles de coller. Muchísimo máis. Malia que o seu consumo aínda non está moi estendido, o seu potencial gastronómico é amplo. Estas huevitas así amarillas, eso é o que se come. E é o que se quita do erizo. Todo isto que hai por aí. Hai xente que sí que come ao mellor todo, pero non, é solamente isto. Pois elabórase de muchísimas maneiras. Zamburiños con erizo, filloas con erizo, pois sí, pero muchísimos platos con erizo. Pois ao mellor hai, en cada restaurante, ao mellor hai, pois ao mellor 10 especialidades, todo con erizo. A ver, a mí como me gustan é comelo crudo. Esta é unha femia, porque é moito máis blanca. Normalmente o macho é moito máis rojo. Bueno, na oreja. Como está? Está buenísimo. Grazas ao esforzo destas mulleres e do resto de mariscadores, en San Cibrao este sábado haberá ourizos para todos.